Los precios de los trayectos en tren de Ourense a otros lugares de la comunidad autónoma son mucho más caros que entre esos lugares de Galicia. El Bloque Nacionalista Galego explicaba esta mañana que llevan años reclamando un cambio en los precios, pero que en lugar de bajarlos o incluso mantenerlos, ha subido el coste de los billetes una vez más. Hemos denunciado en numerosas ocasións como as forzas estatais pois din unha cousa aquí en Ourense ou no Parlamento de Galiza e despois fan outra no Congreso dos Deputados, algo que cando Iago Tavares este ano Congreso representando a seus ourensáns pois non pasará, non? E nos hoxe pois queremos denunciar unha serie de cuestións que nos preocupan e que serán prioritarias na xenda política do BNG a partir do 28 de abril, como ten sido nos meses anteriores, como é, por exemplo, a discriminación que sufre Ourense cantos prezos absolutamente abusivos que ten nos billetes de tren. Esta é unha cuestión que nos ten preocupado moito. Hai un ano, en febreiro de 2018, recordaredes que acadamos unha posición de país impulsada polo BNG no Parlamento Galego para exixir que se homoxeneizara o prezo dos billetes e que o prezo de Ourense deixara de salientar polo alto e abusivo que era. Ben, pois vimos como durante o mandato de Rajoy o Partido Popular desobedeceu absolutamente esta petición unánime de Ourense e dos galegos e galegas, e vimos despois tamén, con certa sorpresa, pero con absoluta decepción, como tamén Pedro Sánchez, o Partido Socialista, Podemos e En Marea, pois tamén desoían ese mandato. O AVE, que é unha infraestructura importante, e sobre todo que Ourense merece tela de vez, porque xa levamos moitísimos lustros de retraso con respecto ás outras zonas do Estado, pero o AVE non é a panacea, o AVE non é todo. Sobre todo, cando o AVE parece que polos prezos está restringido a unhas clases pudientes, e eso non pode servir. Por outra parte, tamén hablaron de la posibilidad de aprovechar las vías que se queden obsoletas tras la llegada del AVE para comunicar mejor Galicia en tramos de corta o media distancia. En el caso ourensano, con las villas de alrededores o la zona del polígono industrial.